Aos que respondechedes na opción aquí de termo, teño que dar vos en la boa, estades no lado correcto. Sí, é o termo de Xiaomi. É un termo de auga, ou do que queiras meter aí dentro, para conservar frío ou calor, punto, non hai nada máis de misterio. Respecto á caixa, bueno, decir que, claro, eu isto xa gravei, está aberto, sinto moito, está aberto. Pero é que a cámara deulle por quedarse sin batería e non me gardar o arquivo. Así que estou repetindo o vídeo. Bueno, a caixa. Pola parte de arriba temos o logo de Xiaomi e de Midea. Polo frontal, o frontal do termo. Aquí nos pon que é un termo. Bien, pola parte abaixo nada. Polo lateral, como neste, é o mesmo que pon. Dinos que o núcleo é de acero inoxidable, de un espesor de 0,8. Non é 0,8, é 0,08 milímetros, o sea, é super fino. Que é desmontable. Pesa 215 gramos. Pesa 100 gramos máis como un móvil aproximadamente, menos de 100 gramos, creo. Pode manter agua quente como fría. Por este lateral, por atrás, vamos, ponnos diferentes características. Pero lo que aquí vos digo é que o tamaño, que son 217 milímetros de alto por 65 de diámetro, peso de 215, a capacidade de medio litro de líquido, e pode manternos a temperatura por enriba dos 68 grados durante 6 horas e por embaixo dos 10 grados durante 6 horas. Isto comprobareino. A cor, que é branco. Nada máis. Abrímolo. E sacamos esta caixa. Non ten nada. Aquí temos unha etiqueta de certificación conforme pasa os distintos controis de calidade de Xiaomi. Aquí temos unhas instruccións onde se di como se desmonta, cales son as partes e demais. E por último, temos aquí, quitamos esta caixa, o termo en sí que está dentro desta bolsa. O termo é acabado aquí aceiro, sí, a parte de atrás, a parte de afora tamén é aceiro mate. Esta parte, a tapa é plástico. Aquí pon que, bueno, para non queimarte, que teñas cuidado da temperatura da auga. Ui, arranqueina mal. Vale, ya está. Nada, a tapa, sacámola. Nada, o termo en sí. Como vedes aí o interior, esta boquilla pódese sacar para poder limpiala. Nada, por aquí pon un par de cousas o logo de Midea e pois unhas cousas que traducirei porque non sei que pon. O prezo é de uns 15 euros ou así. Hai no da marca Xiaomi tamén, pero bueno, a min gustoume este, comprei este. Deixarei vos un enlace na descripción por se o queredes. E nada máis. Veña, abur!